Empezo polos Oribus Socks, que é un patrón de pago, pero que foi gratuito en algún momento, eu aproveitei e descarguei. E aquí os vedes. Fixen os dous ao mesmo tempo, e como traballar con dúas cores, dous calcetines ao mesmo tempo é unha dor de cabeza, fixen dúas boliñas dunha das cores, e do outro traballei co de dentro e co de fora, xirando continuamente para evitar que se enredaran. Pero, a ver, creo que vedes que fan os rombos nunha cor e os rombos noutra. Trabállase, como vedes, unha cor de cada volta, unha volta de cada cor, unha cosa. E con puntos deslizados, que é o que fai que quede por diante sempre unha das cores. Puntos deslizados e intercambios dun punto solo. O sea, trenzas dun punto solo, que ao final é intercambiar puntos de orden. Empézanse desde arriba e vas avanzando todo aquí hasta que fas o talón, e despois fas outro naquiño do gráfico que ten. Entón, pois nada, fixen, acortei o gráfico, que a punteira é unha punteira que faz disminucións cada dúas voltas ao principio, despois falas en cada volta para que quede máis redondeado. Eu creo que queda bastante bonito. E gustoume moito. O sea, non o volvería a facer os dous ao mesmo tempo, porque é un ter que andar dándolle voltas ao fío para que non se enreden as boliñas xuntas, pero, verdad, quedou moi bonito, e agora